unha actividade do tipo tarxeta é aquela na que temos unha imaxe, un texto, e virando a tarxeta obtemos a resposta. Temos a posibilidade de tamén acompañar esa tarxeta con audio, que ben pode ser unha pista, a resposta ou a pregunta. Comprobamos, pasamos ao seguinte, vemos que este porto, neste caso, dou a resposta tamén. Efectivamente. Para elaborarla, vamos a engadir un activo recurso de H5P y seleccionamos cartas de diálogo, dialogue cards. Ampliamos, ponemos o título que queremos que figure na aula virtual e a partir do proceso é moi sinxelo. Simplemente sería poñer o texto que queremos que apareza previo á carta, a resposta, é dicir, cando viramos a carta, a resposta que aparecería, seleccionar a imaxe e a posibilidad de cargar un audio ou máis dun audio que teñamos no noso ordenador ou en un audio que podamos asociar a unha URL da web. Para elaborar o audio, o Audacity é un programa extraordinario e sinxelo que non ten moita dificultade. Unha vez que tengamos a primeira tarxeta, pois farías o mesmo coa segunda: título, resposta, imaxe, audio que podo cargar, e podería engadir todas aquelas tarxetas de diálogo que estime oportunas. Como a sempre, para rematar, linguaxe de navegación, seleccionar o que consideremos oportuno, proceder a salvar, guardar e presentar.